A terceira preséntase con duelos intensos para o Boiro e Noia. Os de José Tizón visitan o campo de Alondras, mentres que o Noia contará coa súa afección para intentar tumbar ao estradense. Fin de semana de fútbol coa disputa da 10ª xornada da terceira federación. Boiro e Noia afrontando os retos importantes no seu camiño e os dous equipos comparten un obxectivo claro: gañar para poder poñer terra de por medio coa zona perigosa. O Boiro tocalle desplazarse despois de xogar na casa ante o filial do Lugo. Os de José Tizón, sancionado pola expulsión da anterior xornada, non puideron conter o vendaval ofensivo dos visitantes e a súa falta de eficacia cara a portería rival non axudou, polo que perderon por 1-2. Agora teñen unha nova ocasión para regresar á senda do triunfo e avanzar na táboa, xa que é 10º e ten 4 puntos de marxe co descenso. Ademais, o Boiro visita o campo dun rival co que está empatado a puntos, o Alondras, e pode poñer tamén terra de por medio se os 3 puntos van para o municipio boirense. Un campo difícil, complicado, co Alondras, con un equipo que non está no seu mellor momento. Creo que é un sitio onde podamos intentar puntuar e esperemos que esta semana o equipo adestre da mellor maneira posible para facer un bo plantexamento do partido en Cangas e a ver o que sucede o vindeiro domingo. O Alondras é 12º e encadea 5 xornadas de tropezos nos que sumou 3 derrotas e 2 empates, o último no seu duelo co Barco. Este domingo, ás 4:30 da tarde, Alondras e Boiro veránse as caras para facerse cunha necesaria vitoria sobre o verde do Morrazo. E un Noia falta de puntos precisa gañar para deixar atrás o descenso. Os noieses, 16º, teñen a zona tranquila a un punto de distancia, pero queren facerse cos 3 para intentar coller un colchón cos postos de abaixo. O conxunto adestrado por Alberto Mariano non dá coa tecla para gañar. Proba diso son as 4 derrotas consecutivas que suma, a última na súa visita aos Somozas, a pesar do bo xogo despregado polo Noia en boa parte do choque. Os brancos quedanse co positivo, que foi plantar de cara ao segundo clasificado da competición, e agardan repetir guión este domingo ante o Estradense, cuarto, rival que ven de empatar ante o Vilalbés. O domingo os noieses contarán coa roupo da súa afección para conseguir un necesario triunfo que buscarán a partir das 5 da tarde no Julio Mato Matito.